empate sufrido, pero por lo menos salvachedes un punto. Sí, bueno, gracias. Sí, sabíamos que viñamos a un campo jodido e levaban desde diciembre, creo que sin deixarse puntos aquí na casa, pues, o equipo creou hasta o final e quedarse como traballo de todos. Bueno, un partido durísimo, complicadísimo. Contanos un poquinho como no campo viche todas esas accións polémicas, tantos penaltis, volvímonos tolos. Pues imagínate nós dentro do campo que ao final xa non sabes con que quedarte, con que criterio siguen, para unhas veces sí, outras non, as mãos sí, outras non. Entonces aí sí que xogadores e non xogadores, creo que todo o mundo está un pouquiño despistado e creo que eso que o aclararan pues non estaría mal. Acaba de estar por aquí Fernando Soriano, o director de fútbol, e lle preguntábamos para cando a renovación de Óscar Gil Sanz, ¿no? Mais ou menos nos ven dicir que cando se cumplan os obxectivos. Cal é o obxectivo deste Depor? Bueno, pois antes que nada asegurar canto antes a salvación, creo que a partir de aí pois veremos para o que nos pode dar co que quede. Crees que dará para enganchar arriba? Nunca se sabe, o problema é que hai rivales aí tamén con moi boas dinámicas, con moi bons equipos e van a poñer difícil. Falando un pouco do partido, na primeira parte o equipo non estivo mal, pero na segunda perdichedes un pouco o sitio. Analiza un pouco que pasou nesta segunda metade. É un equipo moi complicado que te somete, que te mete atrás, que mete moito xogo aéreo. Sí, un pouquiño o que dices tú, sobre todo o xogo aéreo. Eles fan aí un par de cambios que nos trastocan un poquinho a nosa estructura tamén, meten dous dianteiros moi fortes, xa estaba na primeira parte, pero meten outro punto de referencia que non era Iceta e cambianos tamén a maneira de xogar, a nosa posibilidades de apretar, xogar un poquinho máis largo, pois iso a nosotros incomódanos un poquinho e tardamos en axustar. Diego, estamos vendo como algúns compañeiros xa remataron a temporada por culpa de lesións, estamos vendo unha temporada en segunda con 42 xornadas, xogándose a outro ritmo. Crees que se está acusando ese ritmo máis alto da categoría a nivel físico? Vamos detrás moitos meses, eu creo que é un tramo de temporada que todo o mundo chega cansado, é normal, pero temos plantilla e temos servicios médicos para axudarnos a recuperar e que todos teñamos nas mellores condicións posibles. Diego, como capitán, están a faltar o respeto aos xogadores do Depor, o club en xeral, os árbitros? Bueno, espero que non seña a súa intención esa, porque sabemos o que significa o Depor para o fútbol español. Non creo que a intención seña esa, como xa dicía, pero bueno, creo que algún que outra decisión controvertida. 49 puntos, como estades, valorades, supoño, positivamente o punto despois do que pasou na segunda metade? Está máis preto os 52, 53, pode logo despois deso buscar algunha opción de estar máis arriba? Como valorades o punto e a clasificación? Sí, o punto creo que valorámoslo positivamente por campo, por rival, polas circunstancias do partido. Creo que creemos hasta o final, e iso pois ao final sempre positivo poder sacar un punto cando o partido se che pon costa arriba. É o que falábamos antes, creo que primeiro asegurar a permanencia e despois pois veremos para o que nos pode dar. Levas 4 goles, igualas a túa mellor marca, estás a piques aí de superala. Villares dianteiro? Bueno, xa xoguei o ano pasado, espero que non me toque este ano outra vez, que creo que temos moi bon nivel aí cos futbolistas que temos, pero gustaríame chegar aos 5 e poder rompela. Non te puxeche nervioso, parecías un dianteiro. É o que falamos sempre, bueno, as bromas da miña definición, que sempre ao pau corto, ou casi sempre, tampouco vou desvelar, pero é unha definición moi típica miña. É efectiva. Parece ser que sí, a ver se agora non me acollen. Vale, gracias.